están estafando a xente común e é un exemplo, ademais, de que teñen unha finalidade recadatoria a todas luces, como podemos ver no debate que hoxe estamos a ter e que xa foi sustanciado na propia Comisión e Terceira. Efectivamente, dende logo, a propia orden dictada o día 27 de decembro de 2013, despois dos pronunciamentos xudiciais que houve, non, exixirían per se de oficio que a Xunta de Galicia mudara esta normativa, e de logo, claro que sí, que repasase todos os expedientes que se teñen dictado en contra das persoas que fixeron algún tipo de transmisión patrimonial e mesmo se axustaran á legalidade. Eu supoño que non acontecerá nesta ocasión como acontece, por exemplo, coas sentenzas que son dictadas coas pagas extras dos funcionarios e funcionarias públicas e con moitas outras sentenzas, porque insistimos, o que están a dicir os tribunais alto e claro é que a praxe que vostedes están a practicar é profundamente incorrecta. É absolutamente incorrecto e impropio que nesa lectura que se fai do artigo 57 da Lei Xeral Tributaria trasladado a esa orde dictada o 30 de decembro de aí escasamente un ano, pois efectivamente procedan a unha revisión á baixa de tan só, porque din vostedes, o 2% nesas valoracións, cando, como xa se dixo, se di na propia iniciativa, a caída do valor dos bens en xeral, pois se sitúa entre o 25% ou incluso por enriba do mesmo. Por tanto, semella que esas valoracións, esas tasacións que debería practicar a Xunta de Galicia, deberían, cando menos, de ser, no caso como este, unha tasación única, pois, de logo, acorde á actualidade do mercado. É certo que esta iniciativa non solamente ten que ver coas transmisións patrimoniais, é que afecta a moitos actos, aos actos xurídicos documentados, ás donacións, ás sucesións, a moitas actividades, sin lugar a dúbidas, que permiten que a Xunta de Galicia obtenga ingresos, digamos, que pola porta de atrás. E é certo tamén o que señalaba agora a señora Paz, porque efectivamente na propia norma, calquera que a poda ler, pois pode ver como no caso dos solos rústicos, non? Actos para urbanizar, o que se vai a facer é valorar en torno á expectativa de urbanización deses terreos, insistimos, ainda que esteamos diante de terreos rústicos e tamén en atención a posibles usos ou ben industriais ou outro tipo. Por tanto, evidentemente, se está a cometer unha atropelía á cidadanía e, dende logo, sin lugar a dúbidas, exixiría que a Xunta de Galicia mudara o seu comportamento e deixar, non? Mesmo de atracar, non? Aos cidadáns do noso país. E como remato xa, dende logo, parece que non hai dúbidas respecto do que están a dicir os tribunais, sería convinte que de oficio vostedes mesmos e con carácter retroactivo mudaran as condicións nas que están a liquidar estas tasacións á cidadanía. E certamente, xa o levamos á comisión e foi discutido, pero é que están obrigando á xente en todas estas materias que para defender os seus dereitos, claro, ir á xustiza. O problema é que ir á xustiza é moi caro neste país. O problema é que a xente moitas veces non pode acudir aos tribunais na defensa dos seus dereitos porque non sequera ten os recursos necesarios para poder facer, sobre todo despois do achazo que lle acaban de meter tamén a toda a reforma que ten que ver coa xustiza gratuita. Por tanto, señor Bugallo, claro que imos aprobar esta iniciativa.